A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informa que na última actualización o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 3.670. Dele, 745 son da área da Coruña, 395 da de Lugo, 606 da de Ourense, 663 da de Pontevedra, 734 da área de Vigo, 386 da de Santiago e 141 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos, 10 están en UCI, 50 en unidades de hospitalización e 3.610 no domicilio. Polo de agora, en Galicia hai un total de 126.359 persoas curadas, registrándose 2.439 falecementos. O número de PCR realizadas é de 2.402.119. O número de doses de vacina contra a COVID-19 administradas é de 2.992.471.